Deixemos de pensar nas leiras. Le olvidan como un viejo en un asilo y vuelve a levantarse haciendo ruido. Perdonade, pero xa me coñecedes, eh? Pero fun así toda a vida, eh? No traiciones E aquí estou, lo que siempre te ha hecho vivir. Dando a cara, a miña edade. No olvides, Non actúo, no traiciones non estou disposto a baixar a cabeza ante esa merda. Porque no muere jamás tu rock and roll actitud. Xosé Manuel Beiras, moi boa noite. Hola, boa noite, Estábamos Fernanda. comentando que cando se ve, faille gracia. Sí, casi nunca me vexo, porque non miro nin siquiera as grabacións que me fan, rara vez, non? Pero cando me vexo así faime moita gracia. Así que supoño que a xente tamén lle fai gracia, e eso é bo, non? Se tivera que calificar o momento político presente, como o faría? Pois mira, é unha fase de transición. Estamos no momento concreto da proxección no escenario este aberto polas resultados municipais dun proceso de transición, que é un proceso de transición sistémica. Levo tempo dicindo, dende hai varios anos, que estamos no final dun ciclo histórico, e un ciclo histórico político, pero tanto a nivel do sistema mundo como a nivel da Unión Europea, como a nivel do réxime establecido seña a segunda restauración borbónica, e polo tanto tamén en Galicia. Pero agora, a aceleración histórica prodúcese. E entón, eu a veces poño cos amigos unha imaxe. A desembocadura do Miño. O Miño non fai nin esteiro, nin delta, fai unha foz. E ademais desemboca directamente na costa rectilínea do Océano Atlántico. Entón navegar aí, fíxate, tes que ter en conta a corrente do río, que depende de que traia moita auga ou non, das mareas, que depende que encha ou devale, de que sexan vivas ou non, dos tesóns que hai de area no medio, da foz, do vento que se lle ve de través, de fora, de terra, e ademais do mar de fondo. Sí. Quen navega aí? Pois éche complicadísimo. E esta é a situación na que está neste momento o proceso político. O máis inmediato ten que ver con esas eleccións do día 24. Agardaba os resultados Non. de eso que se ten chamado mareas, desas candidaturas tamén Non. chamadas de Unidade Popular? Non, eu apostei e exhortei, ben o sabedes, incluso escribín que por unhas eleccións municipais preconstituintes, etcétera, pero o facía para estimular. Pero eu sempre son moi escéptico e moi cauto, é dicir, de ningunha maneira, é dicir, non descartaba a hipótese de que ocurriese eso. De feito, eu apostaba por eso e facía todo o posible por contribuir a que esto ocurrise. Pero a miña composición de lugar é que xa sería moi importante que o proceso que se chama das mareas, o proceso de activación da cidadanía que xa se estaba dende hai anos activando en plataformas de autodefensa, ou para facer aquilo que non facían os seus representantes políticos, as frente ás agresións dos gobernos, bueno, pois que esa cidadanía dese o salto de directamente ir á palestra política, non só as movilizacións sociais, na sociedade civil. Era moi importante que eso tuvese dinámica suficiente aínda, decía eu, con independencia da magnitude dos resultados electorais. Pero que ocurrise que Galicia, que sempre se di o cliché dende España, que un país, aquilo que se decía antes de é un país habitado por vacas e por habitantes máis mansos que las vacas, non? De dereitas, feudo do Partido Popular, que de repente, claro, falsa María de Barcelona, Mercedes de Madrid, etcétera. Bueno, e resulta que aquí pois houbo 70 candidaturas de Unidade Popular, máis ou menos. 49 participadas por xente da Nova, por exemplo, que non actuou como a Nova, sino dentro desas. E logo, pois as tres derrotas dos tres concellos de cidades onde o PP mantiña a maioría absoluta, fixérona as mareas. Non a fixemos, a derrota non foi protagonizada polos partidos políticos. Eso lle iba a preguntar, de quen foi o éxito deses resultados? Foi o éxito desa xente, da cidadanía, esa do común, que decidiu dar ese paso adiante, que foi capaz de organizarse dunha maneira moi democrática, pero ao mesmo tempo nada cratoide, porque é moi difícil non caer nun... Porque todo o movimento da cidadanía, eu xa dixen unha vez que, por exemplo, o 15 de maio, 15 famoso, 15 de M de 11, eso é unha eclosión do que é a tradición da corrente libertaria. Frente ou en diferencia da marxista. Bueno, pois que eso foi o protagonista, pero tamén hai que decir que houbo unha contribución importante daqueles partidos que fomos capaces de esquecernos. De relearmos polas nosas marcos das nosas leiras electorais ou por ser protagonistas e a ver medirnos na área electoral, e quixemos, non, hai que ir integrándose neso, contribuindo cos nosos militantes, pero sin aportando ideas, pero sin intentar ni marcar a dirección, ni moito menos controlar ou parasitar ese. Eu creo que o éxito, a gran vencedor é a ciudadanía. Eu digo dunha maneira, foi a infantería da rebelión cívica a que gañou a batalla frente ás divisións Panzer do Cuarto Reich e incluso do que vos os xornalistas chamades en argot a brunete mediática. Imos falar de sitios concretos porque estamos falando de que as mareas chegan ás institucións. E a pregunta concreta, un veciño anónimo de Compostela, da Coruña ou de Ferrol, que diferenzas vai atopar nas súas vidas por ter un alcalde da Marea? Xa empeza a notalo. Xa empeza a notalo. Para empezar, recuperou a ilusión e a confianza en que podan cambiar as cousas. Eu son compostelán. Aínda que vivo no Val da Maía, a 10 quilómetros, nunha aldea, dende hai tempo, verdad? Pero claro, móvome polas rúas de Compostela nestes días, polas Orfas, pola Calderería, pola Rúa Nova, pasaba por diante dos comercios, coñéceme casi todo o mundo, claro. Saían das tendas, os comerciantes ou as comerciantes, a dicirme, señor Beiras, que ben, Sí, a ver esto como vai, a unha ver esto como expresión vai, de emoción, digamos, pero digo na xestión Pois do público, en que vai cambiar? Pero na xestión do público, no día a xestión día. do público hai que preguntarlles a eles. Non son eu quen vai falar polos equipos de goberno. Pero evidentemente están empezando a dar síntomas. Mirade, hai algo que é primordial para min, a ética por diante da política. Levo anos repetindo, por escrito, verbalmente. A ética é o fundamento da política e ten que estar por diante da política. A ética entendida como... E que ética? A ética democrática, sobre todo a ética republicana, os valores republicanos. Están emerxendo os valores republicanos. Os valores auténticos da democracia son os valores republicanos, dende Locke en diante, de acordo? Bueno, e iso, hai moitos síntomas, por exemplo, a reivindicación do laicismo. Hai un artigo da Constitución que establece que o Estado é confesional e, polo tanto, establece non establece Estado laico explícitamente, aconfesional, non se atreveron a máis. Se é aconfesional, non pode aparecer as institucións políticas a ningún nivel asociadas a ningunha das relixións, e menos a ningunha das iglesias, e menos aínda a ningunha das xerarquías. Bueno, eles tuveron o coraxe de dar un paso que podía resultar tremendo. En programas de radio, aínda onte, pola SER, por Onda Cero, señoras que chamaban por teléfono no programa, que dicían, teño 70 anos, vou a misa todos os domingos, son cristiana crente, pero fixeron moi ben en tomar esta decisión. Bueno, logo, dende o punto de vista da xestión, ímolo ver. Eles teñen que facer frente ás cousas, pero, para empezar, algo moi importante tamén para min. Aquí hai un cambio rotundo. Sempre falo de que a política é xestión. E eu sempre dixen, a política é todo antes que xestión e ademais xestión. A política é política. Hai que tomar decisións políticas. Claro. A xestión... E se ti queres mudar, hai dúas actitudes na política. Dúas grandes actitudes ideolóxico-políticas. Unha é a que de xestionar o existente e outro é de transformar o existente. Se ti queres transformar o existente, non podes limitarte a xestionar o existente, porque o tes que transformar. Pero tes que facelo, esa transformación, de maneira que os cidadáns non se atopen con que de repente non funciona a administración, con que de repente non se fan as cousas, etcétera. Claro que tes que xestionar. E facer a xestión en función da maioría social, da cidadanía do común. E acabar con todas estas historias de amiguismos, etcétera, etcétera, non? Falaba da xenerosidade, non sei se foi a palabra que empregou, pero se deducía do que estaba dicindo das diferentes formacións políticas que participaron neste proceso. Esa xenerosidade, está convencido de que se vai manter a partir de agora? Non estou convencido. Porque tampouco non todas foron xenerosas. Quen non foi xeneroso? Ah, non, a mí non me gusta poñer o dedo en nomes de organizacións políticas, eh? Bueno, eu dou as miñas opinións, pero eu son portavoz dunha organización política que é a Nova, entón sería de mala educación incluso, de falta de respeto a outras organizacións políticas que aínda que eu diga tal organización política, pois efectivamente en función así, que eu asinale. Baste decir que houbo formacións políticas que sí que dende o primeiro momento apostaron por esta liña, e aí sí que debo dicirlo sin que sexa presunción, que a Nova. Marcou esta posición dende o vran do ano pasado. Un documento preparatorio da Asamblea Nacional que se celebrou no outono. E logo a Asamblea Nacional apostou por esto e celebramos un proceso de conferencia nacional, logo debate nas asambleas e logo volta á conferencia nacional que nos retrasou a decisión definitiva hasta o mes de xaneiro, onde efectivamente apostamos por esto. Eu non digo, o que pasa é que houbo outras forzas políticas que asumiron esto, de acordo? Asumiron esto, é dicir, que percibiron que calquer outra actitude, o que iba a facer é deixalas mal paradas. Aínda así, houbo casos, episodios, non de algunha forza política, sino de determinados actores de determinadas forzazas políticas que fixeron disparates. Por exemplo, Ourense en Común, a Marea, por chamalo así, foron moi inxenuos. Fixeron unhas eleccións primarias e non tomaron a mínima cautela de facer un censo como debido, de asegurarse, por exemplo, que os votantes nas primarias fosen veciños do Concello de Ourense. Pasou o que pasou. Unha forza política que se apunta cando ve como é a cousa, monta unha historia e eso fai reventar por dentro e houbo un fracaso, verdad? Ben. Ou en Lugo, onde hubo unha persona de esquerda que se bata pa fora, monta outra cousa aparte, inventándose certas historias, e eso contribuiu a que, por exemplo, pois o Lugo en Común podía, con todo o conxunto, podía sacar pois sete seguramente concelleiros, e así sacou tres, máis un que sacou outro, catro. Pero esos, a mí non Ferrol tamén. Non me preocupa por unha razón, porque isto era un experimento. Entendes? É unha primeira experiencia. Non podemos pretender que unha primeira experiencia saia perfecta. E logo outra cousa e acabo. O funcionamento das mareas, destes procesos de activación da cidadanía para candidaturas da Unidade Popular, non se lles podía exixir que funcionasen coa disciplina, coa orden de un partido. Porque non son partidos. Entón, os partidos o que teñen é que, claro, teñen unhas metodoloxías, teñen uns marcos, teñen uns cadros, teñen unhas liñas de actuación, teñen unhas directrices, e actúase con arreo a non ser que se saia xente da disciplina. As mareas non. Entonces non podíamos esperar que as mareas fosen perfectos. Por eso te digo que ni siquiera eu contaba con que os resultados fosen como pero a resposta da cidadanía foi impresionante. Un dos actores políticos sin dúbida importantes nos últimos tempos é Podemos. Cal vai ser a relación das mareas con Podemos? En calquer caso, cal é a diferenza entre as mareas e Podemos? A diferencia é clarísima, non? Podemos é un partido político, é unha opción política que non nace como un proxecto político e a constitución, o proceso de constitución dunha organización política, sino nace como unha acción electoral para as europeas. Esa opción electoral, sorprendentemente para moitos, acada uns resultados extraordinarios e eso dá lugar a que sobre esa base pois, elaboren xa o proceso de convertilo nunha organización política. Claro, condicionados por unha cosa moi importante, como eu lle decía a Pablo Iglesias o verán pasado por teléfono, dicía, ti sabes, Pablo, cal é a composición do voso electorado en Galicia, nas europeas? 50% son do PP e do PSOE, 20% de abstención e un 30% escaso procedentes de BNG e da AGE. Átame esa mosca polo rabo. Si ti fas un diseño despois e construís unha organización para fidelizar todo eso, como fas? Por eso, por exemplo, empezan a falar dos de arriba e os de abaixo, de esquerda a dereita, etcétera, etcétera. Eso é un partido. Un partido con un diseño, ademais, bastante de centralismo democrático, pero bueno. Eso Iglesias, hoxe mesmo Iglesias rexeitou ir con Izquierda Unida ás eleccións xerais, pero abriu xa a porta a unha confluencia en Galicia, Cataluña e Valencia, cas Mareas, vamos chamarlle así. Vai ser así? Como pero que vai ser? Izquierda Unida non é o Marea, entonces non se pode no, poñer claro, falo por unha de banda Podemos Marea, Podemos sí, Marea. Pero que Marea, eso ten que decidir as mareas. Porque hai xente de Podemos nas mareas. Na Marea da Coruña, na Marea de Santiago, na Marea de Ferrol. Incluso coido que na de Vigo non estou seguro neste momento, porque era un problema aí. Porque ademais dentro de Podemos hai os anticapis que se coñecen, na de Vigo, non? Na de Vigo que son está, o sector, na de Vigo digamos, está Esquerda Unida, de históricamente. feito o líder da Marea de Vigo é de Esquerda Unida. É Rubén Pérez. Sí, bueno, pero claro. unha cousa... Claro. Bueno, sí, pero esquezámonos de eso. Hoxe, Non, pero quen sexa a convivencia das mareas con Podemos vai ser interesante, porque Sí, hai a pero o que se sensación de quería que vai, sí. de que pode haber problemas Sí. nese matrimonio, No, pero digamos. quero decir que, a ver si centramos. A miña visión. A miña visión. As forzas políticas, tanto de ámbito galego, dentro do escenario galego, temos que falar. As forzas políticas de esquerda, rupturista, como se queira, a nivel de Estado español, temos que falar. De acordo? Agora ben, si somos serios e chegamos a unha diagnose que me parece que é correcta, de que o protagonista da erupción que se produciu, do cambio fundamental que se produciu, de ciclo, foi a cidadanía activa e foron sobre todo as mareas, as candidaturas da Unidade Popular, e eses foron os protagonistas. Temos que ser cuidadosísimos de que non pensen que agora os partidos imos intentar capitalizar ou erixirnos os directores de orquesta do proceso aquí diante. Non pode ser. Entón, a cuestión non está en si Podemos se pon de acordo con Izquierda Unida. Non é esa. A cuestión é si Podemos e Izquierda Unida asumen que os partidos neste proceso que empezou aquí en Cataluña, en Madrid, etc., e non só, pois que este proceso ten que protagonizalo, ten que ser unha aceleración e aumento da masa crítica de estas mareas, e que os partidos o que temos que poñernos de acordo para todos contribuir a eso, e ninguén pretender ser o protagonista. Entonces, non é si se pon, si van ir con Izquierda Unida en Madrid, e que en cambio en Galicia pois que está disposto a ir coas mareas. Non, é que a xente de Podemos está nas mareas, e as mareas non son partidos. E aquí o que está empezando é a haber mensaxes entre as mareas de que se queren coordinar. Xulio Ferreiro dixo das cidades rebeldes. E polo tanto dir empezando a artellar unha gran marea galega cara ás eleccións ás Cortes. É moi gracioso porque xurdiu a especie de que Beiras xa intentaba poñer en marcha unha marea galega. <laughs> E resulta que non é así. Pero está convencido de que Podemos vai ser, utiliza a expresión de antes, xeneroso en ese escenario que vostede está plantexando, porque parece que eles reivindican a presenza da marca do seu partido. Pero moi ben, iso é unha decisión que terán que tomar eles. Eu decía nunha mesa redonda radiofónica, aínda onte, coido que era, Carne cruda. Sí. Decía, é necesario un proceso de unidade popular, pero xa non vale nin os frentes populares de partidos de antes, nin tampouco o partido líder. E as direccións dos partidos deberíamos ser bastante cautos de non tomar decisións prematuras. Si estamos dicindo que estou navegando na desembocadura do Miño, que todo está remexido, que hai todo isto, como vas tomar no mes de abril a decisión de como vas concurrir a final de ano a unhas eleccións habendo todo isto, cando aínda non se producira isto? Entón eu coido que sí hai un proceso de reflexión, porque todo os cadros dirixentes de Podemos son xente moi intelixente, moi capaz, moi formada. Falou con Pablo Iglesias nas últimas, sí, nos últimos falei días? Aínda por teléfono, pois poucos días antes do mitin que convocou a Marea, que eu non viña. Sí. E entón, por que non veu? Porque eu antes xa de empezar a campaña propiamente dita, incluso a precampaña, propuxen na dirección da Anova que eu non participaría na campaña electoral de ningunha das grandes mareas. Agás unha presencia na de Santiago por razóns obvias, é dicir, non ten sentido que si Martiño Noriega, que comparta a portavocía comigo da Nova, é o que escolleron para liderar eso, que Beiras non apareza nalgún acto simbólico, polo menos con el, porque incluso se pode prestar a, bueno, que pasa, que Beiras non está de acordo, bueno, que non participaría, de acordo? Por qué? Pois primeiro, porque as mareas, eu estaba vendo que tiñan que levar a súa propia dinámica e que eu non debía contaminar a campaña das mareas coa miña presencia, porque por moito que digan que Beiras está por riba dos partidos, eu nunca me creín esas historias. Eu podo ser un referente en Galiza un pouco interpartidario ou un da xente do común que nin siquiera ten opción partidaria, pero eu políticamente son o portavoz dunha opción política. E entón eu practico un respeto absoluto con eso e por eso decidín que non. Que pasou? Que cando se acorda aquí facer un mitin, coido que foi o martes día 12, e convidan a vir a Pablo Iglesias, Entón resulta que Yolanda Díaz no Parlamento me di: "Oh, es que ti como non vas ir si ven Pablo Iglesias?" Dixen: "Non, que eu non vou ir". "Home, tal, que Pablo Iglesias di que si non, el non ven". Dixen: "Non ten que ver que veña, si non ten nada que ver". Entón, chamoume el, expliquei a cousa e quedou así. Bueno, cando falamos desto, precisamente nesa conversa, eu dixen: é mágoa que non teñamos tido tempo de ter conversas sosegadas dende o outono pasado, para que eu xa sabes que tiña ganas de poder cambiar impresións contigo, que estaba disposto a ir a Madrid, pero ti andas nunha dinámica Anda moi liado, hai certa censura no que está dicindo nas súas palabras. Non, non hai censura, non. Eu relato as cousas. Ademais, o que non teño é autocensura. Por lo tanto, digo as cousas. Hai quen asegura que a marea atlántica en falar, sí. E ademais el decía, eu dicíalle, dáste de conta que isto leva unha dinámica tremenda e que eso cambia completamente as cousas e que haberá que analizar isto. Dixo: estou de acordo, ou subo eu a Galicia, ou baixas ti a Madrid. En calquer caso, hai quen asegura que a Marea Atlántica, a candidatura de Xulio Ferreiro acadou o resultado que acadou, precisamente porque Pablo Iglesias estivo na Coruña. É posible, non o nego. É que como vou negar esas cousas? Bueno, e entón, por que a de Santiago aínda acadou mellores resultados que a da Coruña con respecto ao PP, sin que Pablo Iglesias viñese nin o Beiras aparecese nada máis que nunha reunión nun coloquio alí na Praza do Toural, no local da Marea? Porque na Coruña empataron co PP. Sí. En Santiago superaron o PP en votos e nun Bueno, escano. Martiño Noriega é máis coñecido como actor político que Xulio Ferreiro, que en principio era un recén chegado a esto da pelexa electoral, non? Pero estamos falando da presencia de Pablo Iglesias. Por eso decía, por eso decía. Falemos do Eu PSOE. coido que Pablo Iglesias é unha persona que ten un enorme impacto mediático, un enorme, é un gran comunicador, e que, por lo tanto, que sí, e que ten gancho. E que un acto, un gran mitin con Pablo Iglesias, evidentemente, eso é gasolina de non sei cantos octanos, de acordo? Pero, cuidado, cuidado, eu sigo insistendo que o fundamental foi a dinámica que se xenerou na cidadanía. Na cidadanía. No caso cantos de votos tivo a Marea da Coruña? Sabédelo? Non sei. Sí. Trinta e tantos mil. Penso que sí, 34.000. Sí, cantos cidadáns asistiron ao mitin de Pablo Iglesias? Pois poucos, comparado Claro, con porque eses non pode 30 e ser. tantos mil. Entón, 1.500. Sí, mil eu por teño sí. moita experiencia no BNG, anos duros, anos 80, finais, comezos dos 90, de enchermos os mitins e logo o porcentaxe de votos moi cativiño. Bueno, cambiaron as formas de comunicar, como todos sabemos. Falemos dun partido vello, se se me permite a expresión, aínda que teño aquí a Tuco Cerviño. Moitas desas candidaturas de Unidade Popular necesitaron, aquí en Galicia e fora, o apoio do Partido Socialista. Que futuro lle concede? E outras veces ao revés. Que futuro lle concede tanto o PSOE como o PSdeG? Porque hai quen considera que o seu apoio a estes movementos é o anticipo da súa morte política. Da morte política Do de quen? PSOE. O PSOE está moi mal, moi enfermito. Pero eu, mira, que eu falo moito con compañeros do grupo para empezar, por exemplo, non? Que están ao meu carón, ademais, nos escanos, e non só con eles, non? Pero eu o que digo é o seguinte: o PSOE, o PSdeG-PSOE, o Partido Socialista, o que é indispensable é que recupere o proxecto socialdemócrata. Porque meteu nunha veta o deixou, Pero aí non hai xa demasiados actores bueno, nestes momentos. O proxecto socialdemócrata, refírome ao proxecto socialdemócrata da Europa do 45 Sí, ao 70. Vicens Navarro falaba desto uns días aquí. Exactamente deso. Claro, dun Bruno Kreisky, o austríaco, dun Olof Palme, etcétera, de Pero acordo? nestes momentos, insisto, non hai demasiados actores pelexando por ese espazo. Non. É que iso non é un espazo, é un ideario e un proxecto político. E en segundo lugar, que ten que recuperar a cultura federalista do PSOE, que foi unha corrente dende o orixen do PSOE, dende Pablo Iglesias. Houbo unha corrente federalista e houbo outra corrente non federalista, xacobina no sentido peyorativo. O equipo sevillano era todo o contrario da corrente federalista. Zapatero, en cambio, era da corrente federalista. Don Xosé Calviño, albacea de Largo Caballero, enxeñeiro de Lalín, moi maior xa nos anos 70, no exilio, que foi un pouco o mentor do primeiro PSG, a min queríame moito, Convenio, cando eu estaba en París falábamos moito, aprendín moito del, era federalista a tope. E logo, o proxecto republicano, non se pode andar con bromas. É que hai que dicir, si ser republicano, hai que dicir que é republicano e que é necesaria unha ruptura con este réxime. Si está podre. É elemental, é dicir, non ten solución. Hai un problema que a mí me preocupa moito. Pola presión mediática, mediática no sentido do engado da comunicación e logo de baixar o nivel e adaptarse moito ao que se considera que é o nivel de recepción posible por parte da cidadanía do común, que eu sempre pensei que non, que precisamente hai que levalo, tirar para arriba, non baixarte ese nivel, non? E non me foi tan mal nese sentido. Bueno, pois isto que o que pasa é que entonces non se poden decir determinadas cousas explícitamente. E hai que dicilas. Dígame unha. Que este réxime está podre e que non nos resolveremos o asunto con un cambio de inquilinos nas institucións políticas, senón que é necesario abrir un proceso de construcción ex novo ou reconstrucción das institucións políticas e, polo tanto, un proceso De cando está podre o réxime? Empezou bastante eu díxeno por primeira vez nunha conferencia na UNED, non, na Universidade Autónoma de Madrid, no mesmo outono en que mataron os de ETA, asesinaron a Ernest Lluch, o meu amigo, 2 días antes, lembro perfectamente. Era en Madrid, un hemiciclo na universidade cheo de rapaces e rapazas que eran da Universidade de Madrid, non estábamos en Galicia, e falando de nacionalismo. E eu dicía determinadas cosas, dicía que este está en proceso de descomposición, e puña exemplos. Por exemplo, puña datos, levaba comigo a Constitución, leía determinado artigo da Constitución e preguntabais, está vixente ou se lo cargaron? A ver, repita, por favor. Pois sí, se lo cargaron, non está vixente. Tal outro artigo. Cando o propio poder legislativo das Cortes e o executivo do goberno que invocan a Constitución simplemente, sistemáticamente, que nos la botan por riba a nós as nacionalistas acusándonos de deslealtad á Constitución, que a aplican restrictivamente para impedir que os cataláns podan facer un referéndum. Eses poderes legislativos coas súas maiorías, especialmente o PP dende que entrou no 2011, empeza a vaciar de contido a Constitución, a cargarse, eso é que é? É meterlle a couza nunha estatua de madeira, como aquela película de Ingmar Bergman. De acordo? Por lo tanto, está podre ou está con esto pola couza. Fala tamén, non ten sí, solución. Sí. Fala de cousas contundentes, fala de decir as cousas con claridade. Fala tamén de soberanía de Galicia. Home, claro. Pronostica que vai chegar cedo. Cando e como? Non teño unha bola de cristal, pero seguindo os pasos que xa seguiron os nosos devanceiros. Dende Vías Ponte, a Castelao, a Bóveda, etc. Que ademais falaban, fíxate... Pero cando fala de soberanía de Galicia, como se Vamos, engarza eso? Como se organiza Sobre todo eso? explico para quen poda ao mellor estar escoitando e non o teña claro. Vamos a ver. A democracia dende a Revolución Francesa o que establece, e a República, o que establece é dicir, a soberanía non a ten un soberano que o recibe de Dios. Dámoslle a volta. A soberanía como fonte do poder político reside nos cidadáns, que non son súbditos, nin suxectos, como dirían os franceses, sujet, eh? Son libres e son soberanos. Entón, cada un dos cidadáns ten unha alícuota de soberanía. O conxunto da cidadanía é que exerce a soberanía. Cando un conxunto de cidadáns constitúen sociohistóricamente unha nación, un pobo con identidade propia, con historia propia, con cultura propia, o que Otto Bauer chamaba unha comunidade de orixe, unha comunidade de cultura, etcétera, etcétera, cando eso constituye un pobo, que é unha nación, colectivamente teñen soberanía nacional. E non poden exercer realmente a súa ser soberanos como individuos, alícuota que poden votar, etcétera, etcétera, si non se recoñece que forman parte dun colectivo que ten unha identidade. Pero esa identidade e eso política, non implica non artellar ese por tanto, son un suxecto político de soberanía. Si hai varios no ámbito dun Estado, por exemplo, o lóxico é dicir, poñámonos de acordo para artellar eses suxectos de soberanía, de abaixo arriba. E iso é a proposta do nacionalismo galego dende a Asamblea de Lugo en 1918. E por que a xente non comprendeu? A xente comprendeu que non No, pero o non o comprende, votou, non o votou. A quen? Maioritariamente, quero dicir. E como podes votar maioritariamente xente que descoñece todo e que lle están barrenando o cerebro? Eu son de esquerdas. Menos mal que o di, porque hai xente que non sabe, non di si é de dereitas ou de esquerdas. Sí, eu son de esquerdas e ademais son marxista de formación. Pero tamén son bastante libertario. Aprendí moito. Bueno, o que quero dicir é o que iba a dicir, porque xa me despistache. Ah, e eu asumo a teoría da alienación. Sabes en que consiste a alienación? Socialmente, que un individuo tome por intereses propios o do seu inimigo. Cando un obreiro vota ao PP que o está machacando, está alienado. Cando un galego vota en contra dos dereitos de Galicia, está alienado. E é un fenómeno estudiado dende o século XIX xa comenzos. Pero quen decide quen está alienado e quen non? Os que analizan os fenómenos sociopolíticos. E está nos libros, está nos estudios, está nos ensaios, está no pensamento. Non está no discurso de tal líder ou tal outro líder. E están aí. Pero os políticos deben ler, eh? Sí, esto sería moi interesante, efectivamente. efectivamente. Ten dito que non lle interesan os liderados neste proceso do que estamos a Non. falar. Pero xustamente eu teño a impresión de que o éxito de moitas destas candidaturas está baseado en liderados, si se me permite a expresión, casi espirituais. Falaba antes que Pablo Iglesias é gasolina nun mitin. Poderíamos falar tamén de Ada Colau en Barcelona, de Manuela Carmena en Madrid, do propio Pablo Iglesias, como decíamos, en Podemos, e mesmo de aquí de Galicia. Quero dicir que os liderados sí que están sendo indispensables neste proceso. Sí, os líderes. Pero o liderado, non creo nos líderes cando se di. Agora vamos a ver, para as eleccións ás Cortes, si queremos cambiar as cousas, hai que ver quen vai ser o candidato á presidencia. Ou a ver si ahora fichamos, como xa hubo un rumor por aí, a algunha persona que non teña unha connotación partidaria ou non sei que, para que sexa o líder ou referente das mareas para unha marea galega. Non, mal asunto. Non, mal asunto. Primeiro, os liderados, de verdad, son o resultado de procesos que dende dentro dun colectivo fan emerxir, destacar determinadas individualidades. E ao mellor unha delas máis que as outras. Pero, sobre todo, unha vez que se é líder, o que non podes é convertir que todo pivote sobre o líder. Que pivoten as decisións, que pivote o éxito ou o fracaso, que pivote todo. Do discurso... Non, porque entón temos unha situación moi clara. Os réximes políticos destes tempos e os poderes económicos que sosteñen fundamentalmente eses réximes e os poderes económico-mediáticos sempre xogaron a encumbrar a unha persoa, convertir a persoa en clave de bóveda de todo un edificio partidario e cuando molesta ese edificio partidario te Bueno, cargan pero en calquer e derrúmbase eso, todo. Eso tamén, Caso Pablo Iglesias responde un o pouco. felipismo. Bueno, pero Pablo pois aí Iglesias non é unha persona indispensable nestes momentos pero no proxecto de precisamente Podemos. por eso digo que son un líder antilíder, porque moita cautela. Eu son un líder antilíder, sempre fun. Quen vai ser o próximo presidente do goberno de España? Ao mellor non hai un goberno de España. En novembro. E entón que vai? Ai, non sei. Que alternativa hai? Un proceso constituinte. Antes de que finalice o ano? As Cortes, as eleccións que poden dar lugar á apertura dun proceso constituinte, concho, pasou en 1931, o que pasa? Que nesta península Pero había ibérica un goberno, Xosé Manuel, Eh? aínda había un goberno, aínda que fose provisorio. Sí, pero non significa o que eu entendo Ten que haber como un presidente. goberno, aínda que Cando sea se fala dun provisorio. presidente de goberno, eu entendo que vai haber unha remuda, van cambiar as maiorías nas Cortes e en vez de gobernar un presidente investido polo apoio de tal ou tal forza, vai gobernar outro presidente de goberno. Bueno, a min eso non me interesa nada. Personalmente, como Beiras, estou dicindo que non creo que resolvamos a tráxica situación da cidadanía do Estado español con un cambio de inquilinos, que hai que reconstruílo todo, e máis dentro da Unión Europea. Nada máis. Esa é a miña idea. Igual cando me din, enseguida se fala, e para as próximas autonómicas, e digo, Eu confío que non haxa nas próximas Sí, esto autonómicas. é auténtico, pero eso Claro. que significa tamén? Significa non, porque que hai moita entón xente que leva vivindo neste réximen democrático Claro. nos últimos anos que non entende moi ben que significa claro, porque esto. se lle dá a entender que isto es eterno, como el final de la historia del Fukuyama e como todo o que quere Pero, a ideoloxía señor Veira, se un sistema vixente que esto vai é un ser sistema eterno. vixente en Suecia tamén. Como? Este sistema de eleccións é o sistema vixente en Suecia, por non exemplo. digo sistema de eleccións, digo o réximen político. Ti sabes que Olof Palme pouco antes de que matase tiña o proxecto de propoñer a conversión de Suecia, do Estado de Suecia nunha república. E que foi unha das as causas polo que mataron. Eso e a súo compromiso sistemático con todos os países da periferia expoliados. Bueno, pois agarda que non haxa No. un goberno, un presidente do goberno de España, A miña a finais vontade, de se eu son nacionalista galego, Sí. se eu son home de esquerdas, e a miña convicción por todo o que levo analizado, por todo o que levo palpado, por todo o que levo percibido de como se fai a política e o que resolve e o que non resolve, cos gobernos que houbo, co marco autonómico, eh? Si cheguei á conclusión de que ten todo o fundamento que este pobo ten que exercer a súa soberanía, ten que haber institucións soberanas propias, como decía a Fundación do BNG, aínda que non significa necesariamente un Estado independiente, pero si ti es soberano decides confederarte con outros, moi ben, igual eu aposto por eso. Bueno, si chego a esa conclusión, que non me vale a autonomía, entón o lóxico é que eu procure apostar porque haxa unha mutación de réxime político e que en vez de continuar os Estados autonomías, que é un engendro, Sí. porque es a organización territorial del Estado e non, Galicia non é un territorio, é un conxunto de cidadáns, é unha animalada, o territorio é para o dereito administrativo, pero non para o dereito da teoría do Estado de Dereito Constitucional. Bueno, pois entonces que eu diga, confío en que non haxa eleccións autonómicas, Sí. que haxa outra cousa. Si un nas proceso próximas constituinte. eleccións xerais que se convoquen finalmente, poñamos como caso, o Partido Popular gaña as eleccións, considerará que a xente Non vai continúa gañar as alienada, eleccións. Non vai gañar as eleccións, é imposible. É imposible. Metafísicamente imposible. Metafísicamente imposible que as gañe. É metafísicamente imposible. Pero tan pesimistas sodes. Non, eu fago preguntas, nada máis. Eu fago preguntas, nada máis. É imposible. Ti crees... Hai dinámicas na historia que están demostradas. Si se tuvese frustrado este proceso no 24 de maio, si houvese habido un chaparrón, un mallón de auga fría, con Sarabia, con pedra enriba desta xente que se moveu, e quedasen, oh, intentámoslo, pero non conseguimos. Bueno. Pero co que pasou? Mira, o xornal que se titula La Voz de Galicia, aos 2 días das eleccións, das eleccións municipais, sacou unha páxina con unha viñeta que poñía a Beiras facendo unha surf sobre unha vaga e que decía que Beiras, que non sei que, e Yolanda e Esquerda Unida e para unha marea galega e as eleccións non sei que centella. Non había tal cousa. Bueno, incluso Bueno, Beiras estivo detrás de todo esto, ou non? E Yolanda tamén. Da maneira que acabo de explicar. Claro, pois forman parte de todo sí, este pero proceso, eso é outra non? cosa, dice que nós imos montar a marea galega. Bueno, igual. Bueno, ao que vou é algo, o seguinte. señor Beiras, algo hai. Non me diga que non No, están non hai detrás, nada de eso. non están detrás da marea galega. Non, Yolanda Non non están. Non estamos xuntos nese asunto. Están rifados. Non, bueno, que ten que Yolanda e máis eu somos portavoces dun grupo parlamentario Bueno, pero non están traballando na marea galega. Déixame primeiro Sí. explicar o que iba a explicar, porque non é nada ofensivo, todo o contrario. Entonces, eso podía producir certa impacto en xente da marea da Coruña, tal, dicindo, van estes a meterse agora no que fixemos nós. Bueno, eu falei cos dirixentes e dixen, non hai nada de eso, tranquilos. Pero o curioso é que polas rúas de Santiago, personas distintas dían, señor Beiras, moi ben o da Marea Galega, hai que facer a Marea Galega. Entón a xente o que entendeu era que era necesario unha Marea Bueno, Galega pois entón a e viñeta, preocupáballe pouco se a facía o Beiras, si había un contubernio con Yolanda ou non había un Entón, a contubernio con viñeta da Yolanda. Voz era axeitada. Sí, axeitadísima. Fíxome un gran favor. Vamos facer un pequeno exercicio de memoria e enseguida escoito os meus compañeros de mesa. O día 20 de marzo do ano 2012, entrevistei a Xosé Manuel Beiras por primeira vez neste programa, despois sí. Veu outras veces, fixemos un pequeno recopilatorio bonito, de algunhas das andaba frases. con un bolígrafo meu así, e logo Despois os teus compañeros fixeron aquel xogo de que facía así, sí, como Darth Vader. Decía que fixemos un pequeno recopilatorio porque ilustra un pouco o momento político que se iba vivindo en cada unha desas entrevistas. Seguro que lembra que aquela primeira tiña que ver cun momento no que Beiras acababa de abandonar o Bloque Nacionalista Galego. Imos lembralo. Sí. Eu sí que son do BNG, se cadra os que están agora no poder non son do BNG. Así de claro. <laughs> Sigue sendo do BNG. Claro. Chegamos á conclusión de que non, de que eso non era o BNG, o BNG somos nós. O motivo para voltar é no plano personal, que eu nunca deixei a política, non? Para min o escenario é o seguinte: o Partido Popular está derrotado políticamente e o que falta é derrotalo electoralmente. O experimento político que no seu momento liderou Xosé Manuel Beiras, non sei se chega á súa madurez. Ten que chegar. E é necesario unha gran alianza para romperlles o xogo, non? Hubiera conocido a Xosé Manuel Beiras, seguramente non me hubiera lanzado esta historia de Podemos. Nunca un candidato de Galicia podría ganar unas primarias a nivel estatal. Xosé Manuel Beiras sí, ¿eh? Xosé Manuel Beiras sí. Yo recuerdo cuando en una entrevista en esta televisión se convirtió en trending topic a nivel estatal. E é que Beiras deixou de ser nacionalista. No, precisamente porque Beiras sigue sendo nacionalista, pero hai nacionalistas que deixaron de serlo. Hai que distinguir entre nacionalismo e chauvinismo, porque a Frente Amplo que plantexamos, o bloque puxo de veto a Esquerda Unida, precisamente actitude chauvinista, Esquerda Unida e Anova, estamos traballando para que os cidadáns galegos se entusiasmen. Estou moi anoxado no sentido de enfadado e no sentido de sentir noxo de todo o que está pasando e da impotencia que percibo para contribuir a cambiarlo rotundamente. Dáme a impresión de que é unha casi unha impossible mission. Se eu fose Pablo Iglesias, a todo o que se forzas de esquerda para decir: vamos ver como nos poñemos de acordo para facer unha gran frente ampla. Deixemos de pensar nas leiras. E aquí fai falta un proceso de ruptura, por lo tanto, unha frente ampla. Vou cumprir 79 anos. Eu non son un meritorio na política. Eu non teño que facer méritos. Eu non teño que guardar as formas. Non. Eu estou para o que estou. Bueno, no mes de xaneiro non tiña moi claro que as cousas foran a saír como finalmente saíron. Oh. Falamos naquela entrevista, seguro que o lembra, de Alternativa Galega de Esquerdas, de o que pasou con ese proxecto, e moita xente se pregunta. Sí. AGE tivo problemas cando chegou ás institucións? Tivo problemas cando entrou no Parlamento galego, e moita xente se pregunta que garantías hai de que non aconteza o mesmo con este novo formato de representación política, digamos, que son as Mareas. Para empezar, AGE non gobernaba en ningunhas partes. AGE non tivo oportunidade de ter os resortes O sea, de os problemas o goberno. de AGE tiveron que ver co feito de que estaban na oposición e non no goberno. Os problemas de AGE era que simplemente un grupo parlamentario no Parlamento de Galicia amordazado, etcétera, etcétera. E logo, con que foi prematuro. A ver, reconstruamos un poquiño, brevemente. Anova constitúese un proceso de creación de asambleas dunha maneira máis ou menos espontánea, ou polo menos por iniciativas locais, 40 e tantas en 3 meses en xuño, acordan unha coordinadora, convocan unha asamblea constituinte. Había que facela despois do verán, porque había que facela con sosego. Pero había ameaza de que se convocase por Feijóo. Eleccións. Ya xa ves que lle chamo Feijóo. Eleccións anticipadas. Entón fíxose prematuramente. Aínda así, nada máis nacer, Anova lanza a proposta dunha frente ampla e o Bloque non quere saber nada, Compromiso por Galicia tampouco, aínda que ao final andivo así, e a Esquerda Unida que sí. E entón convocan as eleccións a final de agosto e hai inmediatamente que montar unha coalición. Entón resulta que unha organización que acaba de nacer, que o que necesita é empezar a consolidarse, a expandirse, a traballar coa xente, etcétera, etcétera, de repente o éxito de AGE convírtese nun problema. Por riba, éramos dous subconxuntos con culturas distintas, moi distintas, incluso con traxectorias de desencontros entre o nacionalismo e o PC primeiro, despois Esquerda Unida, e había que ir construindo eso. E logo pasaron determinadas cousas que efectivamente que eran o reflexo desa situación. De acordo? Bueno, polo tanto, evidentemente que AGE estivo a piques de desaparecer, de sucumbir ou de reventar. Houbo que ter bastante paciencia por parte dos membros para decir, bueno, aparquemos este problema que si non Nese vídeo escoitábamos a Beiras, como decía, falar do Bloque. Nos últimos días escoitamos os responsables deste Frente Nacionalista decir que están dispostos a diluir as súas siglas nunha candidatura conxunta de cara a Xerais. Chega tarde o Bloque? Non, nunca se chega tarde si a intención é seria. É? É seria a intención? Cree que é seria a intención do Bloque? Eso ten que demostralo. Vostede que pensa? Como se demostra? Supoño que coñece ben o Bloque. No que se faga. Ai, non, o actual non o coñezo nada ben. Non. Pero están non podo moitos dos dicir que coñezo estaban. Ben o... Non, non coñezo ben o BNG, pero deixemos se coñezo ben ou non. A min paréceme que é positivo, absolutamente positivo, que a dirección do BNG decida que. Hai que dar un paso para lograr un acordo para as xerais. Ben, logo, digo que falta saber que deseño dese acordo propoñen, quen van ser os protagonistas, si vai ser Bloque, a Nova ou a Nova Esquerda Unida ou AGE, o que sexa. Estamos falando de partidos. Claro, ou si vai ser na liña de, vamos a ver, o BNG non quixo integrarse nas Mareas, nas candidaturas da Unidade Popular, nese proceso, apostou pola súa propia conta. Entón, cree que esta oferta é un síntoma de debilidade, de que non No, non me gusta, non sinto debilidade. Esta oferta é un signo de que reflexionaron e que chegaron á conclusión de que hai que cambiar de pauta de conducta. Alégrase deste paso. Claro. Pero outra cousa é como, porque claro, haberá que falar bastante e sobre todo isto, o fundamental. Centro de gravedade, o motor está na cidadanía ou o motor van ser os partidos? Porque as estruturas dos partidos que quixeron seguir actuando como partidos, que seguiron pensando, non?, que a cidadanía son clientes. En sentido bo. De acordo? Que a cidadanía hai que decirlle propoñemos esto e que digan se lles gusta ou non. En vez de que a cidadanía diga eu o que quero facer esto e vamos a elaboralo, taca, taca, ta, eh? E con eso voy adiante. Date conta dunha cousa. As mareas en sí mesmas son transitorias, porque son un fenómeno do proceso de transición. Non poden durar como tales. Ou eso, si ten éxito, acaba construindo un novo diseño de organización política que non vai ser a través de partidos, en calquer caso. Non sei. Non, claro, sería un relevo, un recambio. Ou eso, ou acaban extinguíndose, ou perden a forza e os partidos siguen ocupando o seu lugar. Os partidos co diseño claro. Eu dixen hai bastantes anos xa, por lo menos 5 ou 6 anos, máis, 10 anos, escribín, que e non é porque eu presuma, é porque eu falo con moita xente que son dende xente que de pensamento de esquerda, de moitas partes do mundo, que temos relación, por exemplo, na revista Sin Permiso, etcétera, etcétera, e que escoito máis do que falo. Eh? Bueno, a conclusión é a seguinte: estamos seguramente no momento histórico do remate da vixencia do modelo de Estado nacido da Revolución Francesa. Punto. E como cree vostede que é economista? Vostede que é economista, como cree a sociedade remuda eso? Naturalmente, para incluso facer un Estado máis democrático ou os poderes que impiden eso, sobre todo o gran poder financiero, a plutocracia, as institucións, etcétera, etcétera, do que chamamos os mercados, o afoga todo e entón 30 anos de tiranía, por lo tanto, de totalitarismo. Pois eso lle pregunto, vostede economista, como cree que están encaixando todo esta folla de ruta que vostede está plantexando eses mercados, pero non falo dos mercados nada máis, falo tamén das grandes empresas, dos grandes inversores internacionais. Como están que encaixando, por exemplo, xa se ve no caso Grecia. Están aplicando o mesmo que os nazis. Están aplicando a Grecia algo que sí, hai unha crise humanitaria que se jodan, como diría a diputada aquela, que se jodan. O señor Schäuble, como se pronuncie, Schäuble. Ese é exactamente igual que un ministro nazi dos anos 30. Eso é a realidade, e non o digo eu solo, está escrito por xente moi seria do mundo. Estamos ante unha actitude completamente de unha metamorfose do que foron os fascismos nos anos 30. Nese poder, Boaventura de Sousa Santos, que non é ningún idiota, é o portugués este, que é unha das grandes cabezas a nivel mundial da socioloxía política, un dos cerebros de todos dos procesos, por exemplo, dos movimentos antisistémicos, etc., definiu o concepto de fascismo financieiro. Bueno. Falaremos de Grecia mañá por certo, quero anunciar que mañá tenemos entrevista aquí en Vía V en exclusiva co ministro de Finanzas, con Tsakalotos, que como saben é o representante de Grecia nestes momentos nas conversas co Eurogrupo. Domingo San Pedro. Boa noite, señor Beiras. Hola. Quería plantexarlle unha pregunta, bueno, casi dúas en realidade, se mo permite Fernanda. Sí. Falamos na entrevista, empezou falando dos valores republicanos, tamén do laicismo, incluso se falou do federalismo, Recordando a Zapatero, son aspectos que poñen que axudan a poñer o foco no eixo esquerda-dereita, non? Que foi aínda máis reforzado nestas eleccións municipais do 24M, non? Pero eu pregúntome se vostede, que se me permite que llo diga, que eu penso que pasará á historia, polo menos de Galicia, como un referente nacionalista, se non ten a impresión de que ao mellor a cuestión nacional galega, precisamente, queda un pouco relegada dentro deste eixo esquerda-dereita, non? Sobre todo cando vostede ten escrito e ten dito que os dereitos nacionais e sociais son indisociables, non? Son dúas caras da mesma moeda, eso por un lado. E por outro lado, cando lle preguntaba Fernanda sobre como se elixe un liderado pois dunha marea, dun movimento político, dun movimento ciudadano incluso, porque o feito de que sea ciudadano é igual, porque é político, non? Ao fin e ao cabo, pode non ser de partidos, pero vimos como foi a escolla de algúns líderes de candidaturas, non? Mesmo a actual alcaldesa de Madrid escribiuse, non se desmentiu, pois foi unha idea dunha persoa pois lanzar ese perfil como candidata. Vostede póñase no caso, por exemplo, que a cidadanía activa se lle dá, ao mellor por escoller a vostede mismo como un referente para lanzalo a unha nova operación. Que diría o señor Beiras? Bueno, a primeira cuestión, cuestión nacional e cuestión de clase. Eixo de coordenadas en Galicia Estado, nación galega versus un Estado que oprime, que, no, que anega, e eixo de esquerda-dereita, etc. Bueno, e ti preguntas si non perde relevancia a cuestión nacional. Neste momento, nesta conxuntura, a cuestión nacional, o sea, o tema da emancipación nacional de Galicia, só ten viabilidade para a solución en clave de esquerda. É análogo ao que viron claramente Castelao e compañía cando, para sacar dunha vez adiante o estatuto que estaba trancado, apostaron por ir co Frente Popular. Bueno, esta é unha cuestión, de acordo? As dúas patas son dous centros, dous eixos, do nacionalismo de esquerda, pero hai momentos, hai fases nas que un eixo, é o que ten máis potencia e hai outro que non é o protagonismo, é unha relación dialéctica, de acordo? Ben, bueno, por lo tanto está contestado, creo, verdad? Creo que sí. Sí, máis ou menos. Sí. A outra cuestión, eu dixen rotundamente que o meu ciclo político está rematado, que estou nun epílogo. E, polo tanto, a min paréceme que eu non estou por ir a unhas eleccións ás Cortes, e que ademais paréceme que precisamente congruente co que sempre digo, o que ten é que emerxer unhas candidaturas adecuadas e personas máis ou menos, e que efectivamente que o propio proceso poña de manifesto que había liderádegos que non se coñecían o suficiente ou que non se coñecían en absoluto. Ben? De acordo? Agora, eu tampouco podo decir que se dá unha situación determinada, que eu non me pense moito si debo asumir ou non ese rol, que creo que non. Por unha razón, porque en política, si ti tes que ser congruente con todo o que dis. Si chega un momento en que ti tes un compromiso determinado, o que non podes decir á altura de hoxe que no mes de novembro ti vas manter a rajatabla esto, pase o que pase e sexa cal sexa a situación. Pero confío en que non se dé. Vostede, señor Beiras, cree realmente que nas Mareas ou que en Podemos manda realmente a cidadanía e non as estructuras das Mareas e de Podemos? Polo menos e que ao final se acaba escollendo como candidato de turno os que a organización quere previamente? Mira, eu non idealizo. Está convencido de que non? Non, eu non idealizo as mareas. Porque a xente que participa nas mareas non viñen no planeta Marte. No, quero dicir que non son marcianos tería a que mesma opción, aquí, por concretar, etcétera. tería a mesma opción Martiño Noriega que un señor descoñecido que vivira no Milladoiro e que non tivera ningunha Non. referencia política nin ningún apoio político. Non, tería non. a mesma opción, a mesma Non. posibilidade? Non, non. Entón, hai un certo aparato xa dentro das mareas. Non, pode habelo. E configura ese aparato, o cosa que aparato no sentido instrumental, un aparello, un artefacto para que funcionen as cousas, non ten por que ser un aparato que sexa un quiste metido aí dentro. É como un aparato, aparato sí, óseo. Pero ao final non hai moita diferencia co funcionamento. Non ao final non hai moita diferencia co funcionamento dos partidos, No, quero dicir. Sí, completamente. Incluso, non hai o risco de converter o partido de máis novo diseño que hai hoxe en Galicia, Nova. Sí. Pero non hai o risco E aínda así, as mareas son bastante Non hai o risco de converter os cidadáns nunha gran coartada. Non, a corto prazo non. Porque a dinámica que está tendo a cidadanía non o vai permitir. Non vai dar tempo de aquí a fin de ano. Despois, si resulta que esas opcións chegan ao poder, as institucións existentes ou a creación de outras novas, entón, xa non digo nada, porque evidentemente as realidades sociais mudan, van transformándose, non? Ben, pero, e as institucionais tamén, pero neste momento non lles dá tempo. Esa é a miña convicción. Todo isto estou dicindo con moita convicción, pero cuidado, non creades que estou convencido que teño a razón, de que non matizo. Eu falo con entusiasmo. A ti decíasme, coido que foi un SMS que mandache hai uns días, realmente non entendo a túa capacidade que tiveche para ver antes que ninguén o que iba a pasar. De acordo? Non fun ningún visionario. O que pasa é que eu insistía en decir debe pasar esto, é necesario que pase esto, pero sabía perfectamente que podía non pasar en absoluto. De feito, moitas veces apostei por cosas que se frustraron. Bueno, entonces, unha cousa é a miña maneira de decir o que penso e outra cousa é que se crea, bueno, é que o Beiras cree que é exposición de la verdad, que va? A ver, Tuco. Bueno, Xosé Manuel, que tal? Alégrome moito verte tan lúcido. O que non quere dicir que concorde contigo, concordo máis ben pouco, pero en todo caso alégrome Eso é interesante. Verte tan lúcido. Vouche plantear unha cuestión que parece teórica, pero eu creo que é práctica. Unha cuestión que, utilizando unha linguaxe moi elemental marxista, ten que ver coas contradicións, non sei se principal ou secundaria, pero ten que ver con esa cuestión da convivencia nas mismas mareas e nas mismas alianzas de un partido soberanista, nacionalista galego, soberanista como a Nova, non sei se nacional popular, eso me podes aclarar, con un partido como é Podemos, que un politólogo de tanto prestixio como Torreblanca califica de nacional popular español. Un partido, evidentemente, como Podemos, que se autodefine como soberanista, soberanista español, se autodefine así. Un partido que se autodefine patriota español, son palabras de Pablo Iglesias. Un partido que unha das referencias que utilice o 2 de maio, eliminaron as referencias á defensa de Madrid, porque na cuestión de esquerda-dereita eso podía molestar. Un partido, insisto, que ten unha visión, na miña opinión, xa non castellana de España como Sánchez Albornoz, sino probablemente madrileña. Como convive eso a medio plazo, esas contradicións que poden convivir con a Nova, non? Porque unha cousa é Esquerda Unida, a tradición do Partido Comunista, que é completamente distinta a esta, é unha tradición, remato, Fernanda, unha tradición no Partido Comunista federalista en moitos aspectos, aí está o PSUC, aí está o Partido Comunista de Euskadi, máis recentemente, o propio PCG na súa fundación, non? Entonces, bueno, a mí me parece que estas contradicións entre unha ideoloxía nacional popular galega e unha ideoloxía nacional popular española, en todo caso, de nacionalismo español, aínda que sea de esquerdas, que o é, e nacionalismo galego, como se soluciona esa contradición? Moi ben, moi fácil. Non che vou dicir como se soluciona, pero vou-te explicar unha cousa. Eu cando falo de unha organización política, sexa Podemos, sexa Nova, sexa Esquerda Unida, sexa BNG, eu o que estou pensando é un colectivo de cidadáns que están nun proxecto. E ese colectivo de cidadáns son os militantes, pero tamén son os cidadáns que apoian a base social, o que se chama os que colaboran, e logo hai estructuras organizativas e hai aparatos de dirección e hai grupos dirixentes. E eso aplico a todos, de acordo? Bien. Entón, isto vén a conto por o seguinte, nas mareas non está Podemos. Non está Pablo Iglesias. Apoia. Apoia. Deixádesme explicar. Sí. Bien. Nas Mareas non está Podemos. Non está Bescansa. Non está Íñigo Errejón. Non está a dirección de Podemos, non está aparato de Podemos. Nas Mareas, nin está a Nova. Nas Mareas hai cidadáns que son militantes de Podemos e militantes da Nova, pero que nas Mareas son militantes da Marea. Punto. E é un proxecto común con un programa común que se elabora conxuntamente. E iso é o que manda, non o proxecto que teña Podemos de dirección, nin o que teña a Nova. Por eso no, a Nova nunca intentou siquera dicilo. Sí, pero e esa é a cuestión. Eses cidadáns poden atoparse nunha contradición que nun momento determinado teñan que escoller. Podemos tratou de apropiarse. Claro. Perdona. E ademais con bastante éxito. Pero que a min eso non me importa. Do resultado electoral de Madrid, de Barcelona, nada. de Coruña, de é que Santiago. non me importa nada. Bueno, con bastante éxito, eh? Non me importa nada. Vale. Perdona. No, pero ese non é o que me preocupa. O que me preocupa é a pregunta que che fago. A pregunta está contestada, pero vou a decir máis. Si ti falas con personas que son membros da Marea, por exemplo, Atlántica da Coruña, pois, ou de Compostela Aberta, poderás comprobar que che din que a xente de Podemos que está aí está apostando pola unidade popular. Bueno, venga. Oh, no. Creo, Átame esa mosca eso polo creo, rabo. Eso creo, eh. Bueno, pois entón, pero é o que eu decía. Pero a partir, e esas dinámicas, si se consolidan e si se aceleran, ao que dan lugar é a que sexa dende a dirección onde teña que dicir si cambian o discurso e cambian o plantexamento ou non, como en todas as dinámicas sociais. Nunca se deconstruiu un edificio político dende arriba, menos cando hai un putsch. Xa. Sempre dende abaixo, a xente... Señor Bastos Boubeta. Me gústame escoitar ao profesor Beiras, gústame moito escoitalo. Pois moitas gracias. Porque eu non son marxista, son dunha escola antitética. Nin falta que fai. E gústame escoitalo porque me gusta discutir cos marxistas, por lo menos teñen sistema. Frente ás demais, frente aos socialdemócratas, os neoliberais, cosas polo estilo, teñen sistema. E a mí gústanme os sistemas. Pero claro, o problema do sistema marxista é que está errado. O sea, foi von Webber fai moito tempo. Xa pola raíz. Pero o problema non é ese. Por exemplo, a mí me chama a atención, por exemplo, cando fala... A mí sempre me chamou a atención, por exemplo, a contradicción que hai entre o nacionalismo francés e a Revolución Francesa. Eu sempre fun... Entre? O nacionalismo galego e a Revolución Francesa. Eu estou coa vella chuanería bretona que luitou e foi masacrada por defender o seu idioma. Eu estou cos reaccionarios vascos que luitaron e foron masacrados por revolucionarios franceses por defender o seu idioma. É dicir, cando a reacción falaba vasco, pois eu non entendo esa querencia pola Revolución Francesa, que é unha cosa absolutamente jacobina que liquidou os vellos reinos franceses, troceou o país en departamentos e aniquilou as vellas culturas, convertiu as linguas en patuá. E eso é o que odio eu. Sempre estuve do lado do reaccionario O sea, ti estás contra a Revolución Francesa. Totalmente. E por cousas como estas, no, eu non o nego. Entón, non entendo a querencia de moitos nacionalismos galegos por esa cosa que aniquilou literalmente todas as nacións que había en Francia. Dous. O alienación. Hai algunha pregunta? No. A ver, espera. Eu, no. xa que estás A ver, al lado, que sempre discutir un pouco de alienación. teoría, non? Sí. A ver. Eu encantado. Pois por eso, alienación. A mí me resulta contradictorio que digan o pobo galego está alienado e despois o día seguinte vota polas Mareas ou unha cousa ou a outra, o está alienado non está. Que pasa? Sabe que pasa? Que os marxistas agóchanse detrás da alienación, porque económicamente non saben defender as súas posturas xa está, o sistema económico marxiano está acabado. Entón, que fan? Agóchanse como coellos detrás da ideoloxía alemana de Hegel, da ideoloxía alemana de Marx e do primeiro marxismo. Agóchanse aí porque, claro, porque a alienación, explicou moi ben, demostrou moi ben Paul Gottfried nun libro que se chama La extraña muestra del marxismo. No, que agóchanse alí porque é algo etéreo e algo bonito, estamos alienados con os Entremos a entrar na teoría do valor, entremos na teoría da explotación, a ver si hai valor, si queremos despois. Pero non era por eso, é por outro aspecto marxista do profesor Mas, o historicismo. E aí vén a pregunta. Non digo que xa que estamos aquí discutimos A ver, un momento, un momento. De alta teoría. Entonces, o marxismo é un historicismo, é dicir, decía antes, no, que hai unhas leis históricas. É De todo o contrario do historicismo, pero bueno, igual. No, A ver, ten leis, Podemos abrir un simposio sobre o marxismo ten leis históricas de ferro, No, pero é unha dialéctica. E eu, obviamente, non son historicista. Eso foi das poucas cosas que me convenceu Popper, de non ser historicismo. Pero decía que hai como unhas leis históricas no proceso que van levar á derrota do PP. Eu non creo no historicismo. Eu non dixen tal cousa. No, dixe que había que cando falamos de derrota do PP, Que sí, pero que había non porque unhas haxa leis históricas, unhas leis, porque estou convencido que o PP vai ser derrotado. Bueno, pero digo que Non por leis esas dinámicas, aí vén a pregunta. Bueno. A ver. Aí vén a pregunta. Ben. Que se contradicen co marxismo esas leis, porque se non pa que crean partidos leninistas se as leis da historia van chegar á revolución. Esas dinámicas poden verse quebradas por un motivo, pola propia organización teórica. Unha das cosas boas que tiña Lenin para min era o partido, a teoría do partido que tiña. Un partido de centralismo democrático, cosa polo estilo. E creo que a gran endeblez teórica das mareas, que son moi ilusionantes, que son forzas que son capaces de acubillar moita ilusión popular, que son capaces de tal, pero teñen unha endebleza organizativa tremenda, precisamente por estar feitas dese tipo de cousas. E aí se vai demostrar a superioridade do vello partido leninista, porque esas mareas, e o vedes vos no voso parlamentario en Ases, as dúas escisións que hubo son no voso partido, precisamente por carecer de disciplina de partido. E eu non son leninista, obviamente, pero creo que o erro das mareas que ilusionan e que vanse fermentar precisamente por ese tipo de cousas, porque uns obedecerán á dinámica españolista e tal, pois os militantes de Podemos dirán, pois votemos aquí esto, os militantes de Anova dirán, supoño que en clave galega, votaremos este tipo de cousas. Porque, por exemplo, cando se cuestionan cuestións claves como a da secesión, que eu defendo a secesión, por exemplo, non? Cando se trata deste tipo de cuestións, habrá tensións, porque non hai unha disciplina, non hai unha organización, e creo que eso vai ser a endeblez. Non sei que opinas ti. Señor Beiras. Dicir, Profesor Bueno, Marx, que te chamou profesor No, Marx. primeiro No, profesor Beiras. No, pero Bueno, confundíches. Tuco. É moito gustaba ir ás clases del. Xa. Mira unha Non me cousa, extraña. vamos a ver. O marxismo, tal como ti o explicache, se o marxismo que te explicache, eu non son marxista. Entón xa está, deixémoslo claro. Entón, se o marxismo que te explicache, podes estar tranquilo, eu non son marxista. Para mí o marxismo é outra cousa. Como non imos facer un simposio sobre o marxismo, contestemos a outra cuestión. Claro que pode ocurrir que as mareas se disgreguen. Claro que pode ocurrir que os partidos empecen a funcionar outra vez dentro das mareas como partidos, que os colectivos de militantes dun partido, por exemplo, que dentro dunha asamblea de unha marea determinada, pois que haxa un grupo de militantes nun partido que estaban funcionando con arreglo ás pautas de funcionamento da asamblea <coughs> da marea como tal, e que de repente fagan caso de que arriba, oh, esti, que cuidado que hai que tirar por aquí, hai que facer eso, e que empecen a funcionar como un grupo e incluso a reproducir aquelo que tantas veces víamos os que estábamos na clandestinidade, e había reunións e tal, e aquelas primeiras asambleas que facían que se situaban estratégicamente en determinados puntos da sala, salía un, logo outro, repetía o mesmo, empezaban a aburrir a xente hasta que aos normalitos. É verdade, Aymerich, cantas veces no BNG nos ten pasado, eh? Destas, eran os do UPG que poñían hasta que te aburrías ás 11 da noite. Sí. Entón, e agora imos a votar, verdad? Sí. Bueno, claro que pode ocurrir. Bueno, sí, En calquer caso, Bastos plantexa unha cousa que dice ou o pobo galego está alienado, É que non si o pobo galego está alienado, como é posible que gañaran as mareas Porque onde nunca gañaron? dixen que o pobo galego está alienado, si é que hai alienación. E alienación non é generalizada del 90% do 100% do pobo galego. E alienación é por clases sociais. A ver si sabemos o que é alienación, porque claro, se non falar de alienación sin saber a que ou si confundilo todo manda truco. Como vou ser tan animal de dicir que o pobo galego está? O pobo galego que si está é colonizado. E somos o colonia interior. Eh? Estamos colonizados. E o libro do retrato colonizado de Albert Memmi, que por certo, por fin va a sair traducido ao galego nas próximas semanas. Eh? Está o retrato, eu vin o meu retrato de meu pobo en min mesmo nos anos 60 cando li por primeira vez. Pero a alienación é o que eu dixen cando alguén, unha persona ou un grupo, toma por valores propios, por intereses propios que son do seu inimigo, de clase, de nación ou de cultura. De acordo? Carlos Aymerich. Esa é a alienación. Carlos Aymerich. E iso existe. E sabes cal é o factor fundamental da alienación? O que se chama agora, eh? O que se chama agora a información. Verdad? O aparato de información. Eso é de Escola de Frankfurt, A ver, Home, Carlos, sí. Frankfurt, Carlos Aymerich. De Vitigudino, dáme igual. Sí, eu non vou plantexar un debate de tanta altura como o do profesor Bastos, porque ademais aínda que tamén habería podías, algunha aínda que contradicción, podías, unha persoa tes que se reclama liberal, vamos, incluso anarco-liberal, efectivamente, pois repudiando, non, a Revolución Francesa como se houbese algunha posibilidade de marcha atrás. Logo, efectivamente, haberá moitas cousas que discutir, o modelo de Estado francés, o fracaso dese modelo, verdade, na construción do Estado Nacional Español durante o século XIX, todas esas cuestións. Pero, ben, eu vou plantexar unha cousa que seguro que o profesor Beiras non o vai coller Non de me chames sorpresa, profesor, claro. aquí non son profesor. Bueno, pois que a Beiras non o vai coller de sorpresa. Beiras fala da soberanía de Galiza, Beiras fala, e non é, desde logo, ninguén se debe extrañar, de que esperemos que non haxa outras eleccións autonómicas. Non sei se vai ser unha maré, un frente amplo, pero. Chamémoslle Ti tamén como lle esperas que non chamamos. haxa eleccións autonómicas? Eu non sei se espero que haxa ou non, eu vexo polo menos un horizonte que é as próximas eleccións xerais e gustaríame que igual que vai haber voces potentes en Cataluña, en Euskadi, España terá a súa, verdade, con Podemos, etcétera, pois que Galiza tivera a súa. E que Galiza puidese condicionar a través dunha voz clara, potente, de base cidadá, que é o que se vai facer, porque desde logo cambios vai haber. Eu non sei se é alienación ou non, pero o que sí, xente que votaba Partido Popular xa non o vota e ve o emperador espido. É dicir, ve claramente cuestións como dicindo, ah, pero é que Negreira estaba para isto, pero é que o señor Conde Roa e o señor Agustín Hernández estaban para isto, é que esa estrada que se ia facer, como alguén me decía hoxe, que iba, bueno, cruzar Soutomayor e o ia estragar, bueno, parece que agora non se vai facer, claro, é que había moitos proxectos que se facían non precisamente por atender, verdad, as necesidades da xente, senón por outro Carlos? tipo. A pregunta é, entende que esa maré vaga, frente amplo, como se chame, eu concordo contigo en que as organizacións políticas que teñen que existir, e seguramente o nacionalismo terá que organizarse, verdade, buscar outro tipo de organización, etcétera, ou pero iso é unha cuestión aparte, non é pra agora. Ten que ser de base galega, quero dicir, dialogar con todo o mundo, chegar a acordos con todo o mundo, pero se é un problema de democracia, o demos é o galego, e por tanto ten que ser un suxeito galego, esa maré, ou esa vaga, ou ese frente, ou como se lle queira chamar, por tanto non subordinado a ningunha outra forza ou a ningunha outra dinámica, non? Completamente de acordo, claro que ten si falei de que Galiza, o pobo galego, é un suxeto político, por lo tanto, un suxeto titular de soberanía, un suxeto político para calquer acordo con outros povos, evidentemente que nestas eleccións Galiza ten que aparecer o pobo galego con alternativa propia, reclamando o exercicio da súa soberanía. De acordo? Bueno, e por lo tanto ese é un nivel. E logo está o nivel do Estado, onde están o pobo catalán, o pobo vasco, o que España en sentido estricto, como queremos chamalo, etcétera. E aí sí que para o escenario estatal hai que establecer acordos. E en todo caso, o acordo en Galicia ten que ser un acordo que esteña a combinación do que é a cidadanía autoorganizada, chámese Marea, cos partidos que respeten eso, que presten o seu apoio e que se chegue a un programa común sobre a base dun elemental proxecto común. As mareas están realizando proxectos comúns. O que tantas veces falábamos no bloque, un proxecto común, etc. Bueno, eso é unha cousiña, eso está claro. O Estado francés non o construíron os revolucionarios de 1789 a 1793. Construírono a partir de Termidor, que foi a contrarrevolución. E, sobre todo, construírono os napoleónicos. E o Estado napoleónico chámase en francés. Por tanto, non ten nada que ver con Robespierre, con todas estas historias en vinagre. Cuidado, non lle botemos a culpa aos revolucionarios de 1789 a 93 o que fixeron despois na contrarrevolución. Con esta reflexión con esta reflexión sobre a Revolución Francesa imos rematar. Xosé Manuel Beiras, como sempre un placer. Graciñas por acompañarnos. A min gracias por aturarme compartir con nós as súas reflexións sobre o que está acontecendo e que leva anunciando, como decíamos antes, bueno, dende hai tempo. AGE, finalmente, para moitos hoxe é o antecedente do que despois sucedeu, por exemplo, con Podemos. Pois entón xa valeu para algo. Graciñas. Graciñas a vos.